Aprende a conxugar o verbo dar. Ollo, este é un dos verbos nos que máis se mete a zoca. Así que atención, así é como se conxuga na variedade estándar. Eu dou, ti das, el ou ela dá, pero recorda, ese dá e das con acento no A. Nós damos, vós dades e eles dan. Ese dan sen acento. O imperfecto non ten problema. Daba, dabas, daba, dabamos, dabades, daban. Imos co pretérito, que sí que ten cousiñas. Eu dei, si, xa sei, hai moitos galegofalantes que din eu din, pero esa non é a solución que colleu a normativa. Ti deches e non diches, el deu e non dou. Nós demos, vós destes e eles deron. Deches, deu, demos, destes e deron con E aberto. O pluscuamperfecto. Eu dera, ti deras, el dera, todo iso con E aberto. Acórdate pola frase quen che dera. Futuro é condicional. Darei, daría, aí non nos imos parar. Presente de subxuntivo. Aí sí. Eu dea, ti deas, el dea, e non eu de, ti des, el de. Iso son castelanismos. E por último, o pretérito de subxuntivo é eu dese, ti deses, el dese, nós désemos, vós désedes e eles desen. Dígocho eu.